Estamos xa na recta final de campaña. Levamos entregado e explicado xa miles de panfletos cos puntos básicos do noso programa. Levamos realizado actos moi diversos en todos estes días e levamos visitado os barrios que considerábamos cruciais para explicar a nosa proposta. Non queríamos faltar a cita con Coia, onde sempre fomos moi ben recibidos e sempre tivemos unha ampla aceptación. Este ano cúmplense 25 anos do nacemento de Izquierda Unida como forza transformadora e comprometida coa sociedade. Naceu como agrupación de partidos e colectivos sociais. Nesta toma en contacto naceron algunhas das propostas que incorporamos no noso programa, do que nos sentimos orgullosos por ser un exemplo democrático de participación cidadá e por ser o único que aporta solucións reais aos problemas da cidade e non promesas electoralistas de difícil consecución. Temos a sorte de ter unha terra fértil e húmida, moi dada aos cultivos. Nós pensamos que debemos aproveitar estas características para a agricultura. Hoxe en día están moi en boga os produtos ecolóxicos. Dende Izquierda Unida propusemos a construción dunha empresa pública de agricultura e temos xa o referente de outros municipios onde se puso en marcha e foi exitosa, xerando, por un lado, postos de traballo e contribuindo por outro a melloría dos hábitos alimentarios dos cidadáns. Ampliar a rede de mercados dos barrios é vital, porque, por un lado, se crean postos de emprego no propio mercado, por outro, porque axudamos a economía local, porque eliminando os intermediarios facemos que os traballadores cobren polos seus produtos un salario digno. E, por outro lado, fomentamos a nosa propia saúde. É necesario tamén o apoio ao pequeno comercio de cercanía, como forma de manter a cohesión social fronte ás grandes superficies. Creemos que é preciso artellar fondos económicos para fomentar o autoemprego, a creación de pequenas e novas empresas e o cooperativismo, porque estas, xunto ás empresas públicas, son as fórmulas que nos poden garantir o emprego estable e con dereitos. Hai moitos concidadáns nosos que se quedaron en paro nestes últimos anos e meses. Bastantes miles, verdade? Moitas familias que viven dun solo soldo e moitas nin iso. Moitas viven dunha pensión ou dunha axuda familiar. O endebedamento que se alcanzou no Concello de Vigo chegou xa ao límite do permitido. A descentralización é clave para que os concellos podan recadar máis fondos para empregar na cidade. En Izquierda Unida consideramos que a política de impostos mantida a todo momento resulta desequilibrada e insuficiente. Os impostos son necesarios porque con todos eles se realizan as obras e actividades do concello. Os colexios, as rúas, os hospitais, a propia xeración de emprego. É necesario que existan, polo tanto, impostos. É necesario, por tanto, aumentar a capacidade recadativa do concello. Pero, ollo, como? Ao mellor temos que redistribuir estes impostos e aumentarlos os que teñen máis recursos. En Izquierda Unida consideramos que o antigo imposto do IAE era injusto porque gravaba polo mesmo patrón tanto empresas grandes como as pequenas e incluso empresas que non só non tiñan beneficios, sino que podían dar perdas. Pero, por outra banda, consideramos que é necesario un imposto que compense o que agora non recada por esta parte do concello. Un imposto que grave só os beneficios empresariais. Por exemplo, se un empresario ten un beneficio de 5 millóns de euros, terá que abonar un tanto por cento X deste beneficio ao concello. Tamén creemos nunha política fiscal progresiva para aliviar as familias con menos recursos. Outra das medidas de recadación que tamén contemplamos en Izquierda Unida é un gravamen das vivendas baleiras. Que consideramos unha vivenda baleira? Aquela que leva anos sin que resida ningunha persoa nela, ou, en moitos casos, referente ás vivendas novas, en moitos casos, en ninguna ocasión residiu ninguén nestas vivendas, porque se construíron e quedaron sin vender. Nós temos moitas propostas que creemos que se poden levar á práctica. Agora precisamos do apoio da cidadanía para que poidamos estar presentes no Concello de Vigo e facer que sexa este un concello para os traballadores e as traballadoras. Gracias.
Para a Esquerda Unida é unha oportunidade histórica este proceso electoral. Non é un proceso electoral máis para a Esquerda Unida. Eso é que Esquerda Unida chega ao proceso electoral cunha candidatura renovada. Eva é un bo exemplo dela, non? Porque eu, renovado aos 30, casi os 34 anos, pois non é moito renovar, pero o futuro desta organización é compañeiras e compañeiros como Eva. Tamén porque é un feito histórico que esta comarca de Esquerda Unida de Vigo fora capaz de configurar 7 candidaturas no entorno da comarca. Non arriba da mesa unha realidade. Se os medios de comunicación non te cubren, hai outros medios de comunicación. Iso tamén os mozos de Democracia Real xa están amosando. Internet, son as redes sociales, todas esas novas redes que tamén podemos utilizar a esquerda anticapitalista para, cando os medios de comunicación cortan o noso discurso, pois ter a posibilidade de repercutir. Os que mantivechedes coherentemente o voto durante estes anos sabedes o que significa a falacia do voto útil. Unha estrategia, por certo, creada pola inteligencia americana en Europa despois da Segunda Guerra Mundial, para intentar precisamente que non foran os partidos comunistas que levaran a cabo a liberación de grandes zonas do territorio europeo os que romperan ese pacto, ese sistema binomial que interesaba tanto á burguesía europea. A que Esquerda Unida diga políticamente se vai a entrar un goberno, como se a única alternativa de Esquerda Unida fora entrar un goberno con Partido Socialista ou BNG. E nós vamos clarísimamente definindo cal é a postura política de Esquerda Unida. Esquerda Unida somente se debe a unha cousa que se chama programa e a unha cousa que se chama electorado. Porque, como moi ben dixo Eva, nós esta campaña electoral non a empezamos a facer o día 6. Eu creo que é un feito tamén histórico que esta organización levamos a varios anos preparando esta campaña. E como a preparamos? Elaborando unha proposta por escrito. E o día 6 que empezou a campaña electoral, Esquerda Unida pon en riba da mesa o primeiro acto de Esquerda Unida con Carlos Núñez, que foi concelleiro do Partido Comunista, o partido no que moitos de Esquerda Unida militamos, e vai número 7 na nosa candidatura actual. Presentamos ese programa e dixemos aos partidos que se decían de esquerdas: vamos a confrontar programas, vamos a poñer programas en riba da mesa, vamos a discutir se ten que haber nesta cidade unha esquerda rural, que programa ten que ter esa esquerda rural. Porque nos últimos 4 anos o que fixo esa famosa esquerda que está no Concello foi dividir chiringuitos e dividir regalías. Un chiringuito se chama alcaldía e outro chiringuito se chama tenencia de alcaldía. Cada un contrata aos seus palmeros, cada un contrata aos seus familiares, e iso funciona así. E nós non queríamos entrar neso. Nós queríamos, se de verdade o medo é o PP, se de verdade a esquerda nos unimos para quitar o PP, vamos a poñer un programa. Bueno, queda un día de campaña e o Partido Socialista non presentou un programa. Hai un descontento social nesta cidade que quen queira ocultar pensando que a xente está preocupada por onde vai entrar o AVE, ou a xente está preocupada se lle van a poñer unha gran infraestructura no porto, un hotel giratorio ou un teleférico, está traballando ou facendo campaña para Neptuno ou para Plutón, porque esa non é a nosa cidade. As nosas propostas no sentido básico. Primeiro, a creación de emprego. A creación de emprego non é unha responsabilidade únicamente do sector privado, eso é mentira. Francia ten un sector público importante. E o sector público non é igual a que encheamos o país de funcionarios. Sector público que as empresas públicas que cumplan os convenios, que cumplan a norma de contratación e que poidan en calqueira momento optar a ter unha parte importante dos servicios que generan unha comunidade. Unha delas é a Aqualia. Todos sabemos os vigueses que pagamos 30 metros cúbicos de agua independentemente que non os consumamos. Se hai un beneficio que se pode estimar no 40% de cada recibo, hai un grupo de accionistas de Aqualia que están levando un 40% de beneficio, que se o queren invertir en Audis ou BMWs o poden facer, que se o queren meter nunha sociedade de inversión que tributa un 1% poden facer, ou se queren xogalo en bingo, tamén o poden facer. Nos queremos que ese 40% se convirta en un 10%, que pode ser o beneficio marginal que pode ter unha empresa pública, e que o resto de beneficio sexa exclusivamente para a creación de emprego. É posible facelo, por exemplo, aplicando a reducción da xornada laboral de 35 horas no sector público. Vigo é unha cidade que non ten integración social, é mentira. A cidade bonita que nos venden na prensa todos os días, ou a cidade integradora que nos vende a Concellaría de Servicios Sociais, é mentira. E nós moitas veces vamos a datos que nin siquiera son nosos. Nós vamos a datos de Cáritas, vamos a datos do Banco de Alimentos de Vigo, vamos a datos das organizacións sociais que traballan na rúa, e a imaxe e a radiografía que nos dan esas asociacións, que non son sospeitosas de marxismo-leninismo, ni de unha estrutura
do Partido Comunista nos transmiten iso. Nos transmiten unha cidade onde hai serios problemas ahora mesmo incluso alimentarios. Unha cidade dos países do capitalismo avanzado que teña problemas para dotar de alimentos a todas as súas familias non se pode permitir construir ninguna sola fonte máis. Porque nos decimos que non é sacar o Partido Popular das institucións. Eso non é nin suficiente, nin siquiera é de xogo democrático. Sacar un partido das institucións, todos os partidos unidos contra outro partido, pois eso non ten por que ser positivo. Pasou nalgún período histórico deste país, non? Os comunistas nos aislaban políticamente outros partidos, na ditadura de Primo de Rivera, por exemplo. Pero nos decimos, se sacamos o Partido Popular, se quitamos o Partido Popular do goberno, esa suposta unión da esquerda, para facer as mesmas políticas que fai o Partido Popular, eso non se chama alternativa, eso chamase alternancia. En este caso, a nos chamen a esa casa común para desalosar o PP, vamos a decirle unha cousa: con Esquerda Unida non vai gobernar o PP, eso que teña claro ninguén, que non agiten a ideoloxía da pinza, que é a ideoloxía precisamente do capital. Non, con Esquerda Unida non vai gobernar o PP, pero con Esquerda Unida vai a gobernar a esquerda. Se Esquerda Unida vai a estar aí para que goberne a esquerda. E o programa político que nos vamos a poñer en riba da mesa é o que todos podedes acceder dende unha semana antes da campaña, que se chama programa electoral. Proposta para Vigo, lle chamamos, porque decíamos que iba máis alá dun programa electoral, unha proposta de sacar esta cidade da crisis dende unha proposta da esquerda. Oficiais e extraoficiais, o digo, cando se ve que a posibilidade de que Esquerda Unida é esa forza, primeiro, que entrando no Concello quite o último concelleiro do PP que lle dá maioría. É dicir, que a teoría do voto útil non funciona, porque o primeiro concelleiro que ten capacidade de quitar ese concelleiro é o concelleiro que subiría de Esquerda Unida. E segundo, que xa non sería un chiringuito de dous, que habería unha terceira forza que encima di en campaña que non vai participar en chiringuitos, que vai participar só en opcións políticas de esquerda alternativa. Entón, perden os nervios, aquí perde os nervios todo o mundo, 21 pancartas desta organización desaparecen nunha noite, 21 pancartas desaparecen nunha noite, eso fai falla, polo menos ter bastantes vehículos contratados, digo polos partidos que teñen o mellor moito vehículo contratado. E desaparece toda a cartelería posible de Esquerda Unida. Se queda algún é porque vamos pegando os compañeros nosos que van saindo do traballo, e ao mellor, pois ainda tenes esa cultura. Creo que me preguntaba a prensa, que claro, vos como forza minoritaria, eu digo, non somos forza minoritaria, non somos unha forza minorizada, que non é o mesmo. A nos minorizan sistemáticamente os medios de comunicación. Somos unha forza que ten un tecido social importante nesta cidade. Non é o tecido que teñen outras forzas, non? Pero tamén o tecido moitas veces se construe precisamente co concurso e a axuda dos medios. Nin siquiera o Faro de Vigo, que durante toda a campaña electoral de 50 ou 60 notas de prensa empeza a publicar agora, porque teñen medo. Porque nos dixemos públicamente que se Esquerda Unida vai a entrar na corporación, vai a facer público o diñeiro que este concello verteu durante moitísimos anos nun periódico para que lle fixera campaña ao alcalde, que ten novos cuadros, que é unha parte sensible e importante do proxecto político de Esquerda Unida, e que, a parte, recupera no seu programa grandes ideas que puseron os comunistas nesta cidade, en este barrio, por exemplo, que é un barrio que moita xente non o sabe, pero moitas das cousas boas que ten este barrio, como é o tecido asociativo e veciñal, tamén é a obra do concurso dos comunistas. Pasou nesta cidade que a xente tiña acceso directo e coñecía a realidade dun concello. Eu non sei como sería a primeira corporación municipal, non a vivín. Algúnas cousas nos contaron algún camarada, pero seguramente se gastara diñeiro en regalar cojines pola calle, seguramente a xente sabería, ou algún grupo municipal dos presentes no concello, sabería canto diñeiro foi para esa actividade lúdica, digna de facer unha campaña electoral falando dunha realidade social que vivimos. Vivimos a miles de traballadores nesta cidade. Nesta cidade hai 40.000 parados na comarca, 14 ou 15.000 traballadores que estamos en ERE, no meu caso, por exemplo, que como estar todos os meses pensando se vas a ter un salario o mes seguinte, porque vives na cuerda floja, nos pensábamos que a campaña electoral se iba a falar deso. E estamos na situación que ou unha clase ou outra, se queres legislar para os banqueiros non podes legislar para os hipotecados, se queres legislar para os empresarios non podes legislar para os traballadores, eso é así. Son ahora dúas bandas como se pretende, non se pode facer. E, por lo tanto, sabemos que a crise vai a ir a peor. Non hai futuro no sector naval a curto plazo, é a primeira vez que non hai perspectiva futura de que haxa pedidos. Hai pouco futuro para que o sector da automoción volva a emplear a tanta xente como nos últimos anos. Por lo tanto, hai que empezar a facer ideas novas, propostas novas de que vamos a facer. Unhas teñen ámbito estatal, unhas aínda
digamos, que se podería exonerar o Concello de aplicalas. Por exemplo, a reducción da jornada laboral. Unha proposta histórica desta organización. As 35 horas por lei. Que ningún convenio este por enriba das 35 horas. Os postos de traballo sairían de aí. Aquí temos unha empresa que se chama Citroën, que está aplicando medidas flexibles, chamanlle Lean, por chamarle un nome así, Lean, que é unha cultura japonesa, pero iso é mentira. En Japón aplican un sistema que se chama Lean, pero as empresas, cando van a Asia e a Corea do Sur, fan o sistema Lean coreano, que é o que están aplicando esta empresa que se chama Citroën, que está provocando, primeiro, problemas de saúde laboral brutais e, segundo, problemas serios de legitimidade legal para facelos. Nos pensamos que unha empresa que está aplicando esas políticas na nosa cidade, que durante os 2 anos e medio non contratou a ninguén, que reduce plantilla e os obriga a facer horas extras, non pode ter 1.400 millóns de euros de beneficio durante o ano 2010. Porque estamos permitindo que unha empresa xogue cos nosos mozos, porque Citroën rejuveneceu plantilla, que hai moitos traballadores de Citroën precisamente porque sabía que iban a facer isto. E que unha persoa mellor de 40 ou 50 non podía, pero un rapaz de 18 mellor aguantaba uns anos facendo ese sistema de producción. Non pode ser o que está pasando neste país, que o sector empresarial argumente pérdida de beneficio para facer un ERE, nos queremos. Unha forza que necesita 25 anos para madurar é a forza que eu creo que necesitan os traballadores. Tivemos éxitos electorais, tivemos retrocesos electorais fortísimos, desencantos políticos, desencantos de xente que pensaba que a posibilidade, incluso en algún momento falábamos do sorpaso, de superar a socialdemocracia e facer un proxecto de esquerda alternativa por enriba do PSOE. Eso vivimos todos, casi todos os mozos desa organización. Vivimos unha Izquierda Unida con 21 diputados, con 10, con 2, posiblemente agora, con toda a seguridade, viviremos unha Izquierda Unida outra vez con moitos deputados, pero sabemos a experiencia política de 25 anos de día a día, de presentarnos a todos os procesos electorais nesta cidade, importantísimos. Os que estades aquí sabedes sempre que a xente que decía pero non presentedes candidatura, home, que non facedes nada. Eso se chama experiencia política que non teñen as outras forzas. As outras forzas, se non tiveran representación, non se presentan. Nesta cidade hubo partidos que, como non conseguiron representación municipal, desapareceron da faz da terra, non se volveu a ver. Non é o caso de Esquerda Unida. O día 22 hai unha participación importante que é o voto, pero quedan 4 anos de loitas moi duras, de realidades sociales moi complicadas nesta cidade, que van a exixir tamén do concurso social de todos nós, da movilización, da participación e, sobre todo, de reforzar as propostas da esquerda alternativa, que nunca debeu de desaparecer desta cidade, porque que Esquerda Unida non sexa forte tamén significa que as outras esquerdas que se din de tal e non son. Por lo tanto, aquí está o compromiso dos homes e mulleres desta organización para defender este proxecto, para defender o proxecto que naceu fai 2 siglos da man das vindicacións obreiras, que non é algo novo, como que aparece como a espuma e desaparece, é algo que levamos os traballadores sabendo que as organizacións de clase, as organizacións políticas de clase son as que cambian a realidade dos nosos traballadores, das nosas fábricas e dos nosos barrios, e, por lo tanto, o compromiso é defender o que levamos moitos anos defendendo, que antes non nos escoitaban porque a xente vivía moi ben, ou vivía relativamente ben, ou vivía na burbuja da hipoteca, pero que ahora non queda máis remedio que escoitar, non, que vivir. E, por lo tanto, da realidade do que vive a xente, tamén sairá que a resposta a esa realidade se chama Esquerda Unida. Gracias.